palabra Alicia e imos vos explicar a orixe do problema para a construcción da nosa caseta. Os rapaces de infantil teñen demasiadas pás, cubos e outros materiales e non teñen espacio para guardalo. Por iso a profesora Carmen nos pediu que construíramos en tecnoloxía unha caseta de madeira para guardar. Pois para iso puxenos varios requisitos. Non debería ser moi alta, debería ser bastante alta, o sea, bastante ancha, non tiña por que ter porta e debe ser de madeira. Ao principio vamos a poñer aí, Aí. pero logo vamos a poñer aí porque é mellor, Never thought tonight could ever be this close to me. Just try to see in the dark. Just try to make it work. Feel the fear before you're here. Make the shapes. Hola, somos Rubén e Andrea e vamos a falar do diseño da caseta. Ao principio fixemos cada un diseño da caseta e ao final foi este, que como se ve aquí en 3D, hai automatizada a planta e o perfil. De anchura ten un 70 metros e de altura ten un 60. De profundidade ten un 61, como vemos aquí. O encaixe este, que nos vai enseñar logo o noso compañeiro, que de aquí a aquí mide 8 centímetros e este de aquí mide 4. Estas son as pezas que nos vai fazer o carpinteiro, hai 7 tipos en total, e necesitamos 8 da B16, da C4, da D2, da E7, da F7 e da Rio. E o encaixe das pezas é ese, que vai ese. I made myself so sick. Wish I'd stay asleep today. I never thought of staying there. I never thought tonight could ever be this close to me. But if I had your face, then I could make it safe and clean. Oh, if only I was sure that my head on the door was a dream. Hola, somos Fabio e Natalia e vamos a falar da fase de planificación. Pois logo de facer o deseño, vamos que planificar, pois facer a planificación de o número de pezas que nos íbamos a necesitar e, bueno, logo que vamos a calcular o prezo. Cada unha das clases puxo un diseño das tabas para enseñar esa cosa, pero podedes ver que está a peza a cabo. Pois logo de saber as pezas e o prezo, pois puxámonos a facer unha folla de operacións, que sería esta, donde se poría a operación que temos que facer, os materiais que necesitaríamos, as ferramentas que necesitaríamos, o tempo que duraría máis ou menos, e pois as persoas da clase que a van a facer. Somos Xosé e Gisela e imos vos presentar o noso traballo. Para empezar, estamos deixando porque viñen a parte suave e outra viña moi pesada. Para eso utilizamos lises gordas, finas e escofinas. Between
Para que chegue a esta forma, a táboa ten que pasar por moitos procesos. Primeiro, collemos a plantilla, marcamos ao redor a forma como está facendo o logo para cortar. Necesitábamos suxeitar a táboa á mesa con suxeito. Entonces, logo está todo ben suxeitado e córtase para reparar. Importante poñer as gafas, porque senón pode saltar un serrín nos ollos. Despois do cortado do lixado das táboas, estábamos engadindo un fondo protector, pero antes de engadirlle certo produto, hai que revisar por se teñen algún desperfecto. Este produto protexe as táboas dos fungos e fainas máis resistentes. Como estades observando, a operación é moi sencilla, simplemente temos que mollar o pincel no líquido e esparcilo por toda a táboa para cubrir todas as súas partes. Daremoslle unha segunda capa, pasar as 24 horas para que teña a función de secado. Da nosa caseta imos botar un produto antibacterias deste color para que non se molle onde se estiver. Estamos cavando aquí un burato para a base da caseta, que será onde